Os orzamentos de Rianxo aprobados automáticamente un mes despois do pleno da cuestión de confianza. Neste tempo non se presentou candidatura alternativa para unha moción de censura, polo que o actual goberno local xa ten luz verde para as súas contas para este 2024. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. Pontevedra retira 300 metros de tubaxe de abastecemento da galería de servizos. No seu lugar traballa na instalación dun bypass nas Corvaceiras. Noite de San Xoán, noite meiga. As tradicións marcaron a xornada en Arousa co protagonismo indiscutible das fogueiras e as sardiñas. A festa do Albariño deste 2024 xa ten imaxe. O deseño gañador foi o do meisino Pablo Sartal. Xa é a terceira vez que a súa proposta é a escollida para o cartel desta festa. No verán non terá parada en Sanxenxo. O Concello prepara medio cento de actividades na súa programación para este verán. Desenvolveránse do 4 de xullo ao 8 de setembro. O Siradella de Portosín fíxose co Gran Trofeo de Corrubedo. Ademais de gañar a clase regata, proclamouse tamén campeón galego o RC. Estamos nas novas do día. Comezamos. A Policía Local de Ribeira denunciou a 2 condutores tras dar positivo nos controis preventivos desenvolvidos durante a fin de semana. O primeiro deles foi interceptado durante a madrugada do sábado cunha taxa de 0,81 miligramos de alcohol, polo que se procedeu a formular a correspondente denuncia por vía penal que derivou nun xuízo rápido. O segundo tiña lugar a madrugada do pasado domingo no marco dun control de prevención de consumo de alcohol e drogas instalado na avenida de Ferrol. Da vintena de condutores sometidos ao test de alcolemia, tan só un dou positivo. Arroxou unha taxa de 0,45 que conleva unha sanción de 1.000 euros e a retirada de 6 puntos do carnet de conducir. Transcorrido o prazo dun mes tras a cuestión de confianza plantexada polo goberno rianxeiro sen que a oposición impulsara unha moción de censura, os orzamentos quedan aprobados inicialmente. Dende o Executivo agardan comezar a traballar con normalidade, superando a situación de bloqueo que supoñía seguir coas contas prorrogadas. Un mes despois do pleno no que a Corporación Rianxeira rexeitaba a cuestión de confianza plantexada polo goberno, a oposición non presentou candidatura alternativa para unha posible moción de censura. Quedan entón automáticamente aprobados os orzamentos. O alcalde entende que a aprobación das contas permitirá devolver certa normalidade ao Concello, que viña traballando cos orzamentos prorrogados dende 2021. Estamos onde necesitábamos estar, non? Que era efectivamente con uns orzamentos aprobados, uns orzamentos realistas, uns orzamentos que se fan cargo da realidade municipal tal cual é hoxe en día, e uns orzamentos ademais que aínda con eso, e aínda sendo uns orzamentos axustados, como tamén no seu día xa comentamos, bueno, permítenos xa mirar cara ao futuro tamén, non? Hai que recordar que o orzamento ten un volumen total de 9.300.000 euros, o que supón un incremento de algo máis do 20% con respecto ás contas prorrogadas ao orzamento do ano 2021, non? Bueno, recollense unha serie de compromisos, unha serie de investimentos que son, bueno, teñen que ver co gasto corrente, pero tamén teñen que ver con proxectos que están en marcha, con subvencións que requiren da aportación municipal, bueno, distintas cuestións que coa situación actual non poderíamos afrontar, non? Con respecto á escasa capacidade de diálogo de que lle acusa a oposición, Julián Bustelo defende que o goberno buscou en todo momento o consenso co resto dos grupos, tanto para os orzamentos como para outras cuestións de interese municipal. Houbo proxectos e iniciativas que antes de leválas ao pleno se buscou ese entendemento con máis ou menos antelación, incluso nas comisións informativas previas, e vendose que non había esa capacidade de consenso, apartáronse e deixáronse madurar máis ou buscar outro tipo de solucións. A súa vez, houve outras que se levaron, como pode ser o POS do ano 2024, o Plan de Obras e Servicios da Diputación, e saiu aprobado por unanimidade, non? Entón, bueno, non creo que o problema sea ese que se argumenta. En todo caso, tamén, bueno, hoxe pasa isto do que falamos, temos xa os orzamentos novos, pechamos este capítulo extraño na política municipal rianxeira e esperemos que non se volva a repetir.
e tamén eso nos ten que levar a recapacitar a nós mesmos, ao propio grupo de goberno, facer tamén unha autocrítica, os outros grupos tamén, e empezar a pensar tamén no día a día e nos seguintes retos que temos por diante, non? Superada a situación de bloqueo, agarda agora que se abra un novo período de diálogo entre os grupos, polo ben de todos os rianxeiros. O Concello de Pontevedra retira 300 metros de tubaxe de abastecemento da Galería de Servizos para subministrar a Marín, Bueu e o Porto. Avanzan os traballos de instalación no seu lugar dun bypass da tubaxe na Avenida das Corvaceiras. O orzamento da intervención é de máis de 307.000 euros e o prazo de execución dun mes. Por cuestións de corrosión, descolgouse dos soportes e reparalo dentro da galería é misión casi imposible. Seguimos suministrando auga, colaboramos, intentamos facer o máis rápido posible solucionar este problema para que os nosos concellos veciños non queden sin suministro, a poboación non quede sin suministro de auga. Trátase dunha tubaxe de 500 milímetros que o Concello quere ter instalada antes do verán e deste xeito ter o sistema de abastecemento a pleno rendemento para poder atender o incremento da poboación, principalmente nos concellos de Marín e Bueu. Actualmente os dous municipios reciben servizo do depósito de auga de Castro Senín. Unha vez rematada a intervención volverase subministrar por Beiramar. O Partido Popular leva ao Senado a través do senador Manuel Ruiz unha proposición na que insta o Goberno Central a facer os cambios legislativos necesarios para recoñecer as confrarías de pescadores como organizacións de produtores de produtos e así poder acabar co distinto tratamento dunhas e outras no acceso a fondos públicos. Na súa petición, o Popular solicita ademais a defensa das ditas organizacións mariñeiras ante as institucións europeas e que sexan recoñecidas polo seu papel imprescindible na política pesqueira común e a Organización Común de Mercados. Arousa celebrou onte por todo o alto a noite máis curta do ano. As tradicións da noite de San Xoán estiveron presentes polo territorio co protagonismo indiscutible das fogueiras e das sardiñas. En Vilagarcía houve un total de 267 permisos para realizar cachadas. Un dos epicentros da noite foi o barrio do Piñeiriño, marcada pola festa e o bo ambiente. Aquí repartíronse 300 kilos de sardiñas e houve tamén churrasco e a música de varias orquestras. No Concello Vilagarcián estiveron prohibidas as fogueiras nos areais da Concha e a Compostela polos traballos de rexeneración. En Cambados, unha das decenas de fogueiras que alumearon unha das noites máis máxicas do ano foi a do barrio de Santomé. O mercado de abastos de Pontevedra converteuse en epicentro da reivindicación feminista na cidade. O pasado venres a súa primeira planta acolleu a Festa Feminista, un evento que estaba incluído na programación do pasado 8 de marzo, pero que foi cancelado polo mal tempo no seu momento. O prato forte da cita foi a participación da guionista e cómica Enara Álvarez. Presentou o seu libro Ansia e protagonizou unha conversa sobre feminismo coa xornalista Carolina Sertal, gañadora do premio ás mulleres que opinan son perigosas do ano pasado. A xornada rematou por todo o alto coas sesións de Yaya DJ e Señora DJ. O cartel da festa do Albariño deste ano volverá a estar asinado por un meisino. A proposta de Pablo Sartal foi a escollida polo xurado. É a terceira vez que unha ilustración de Sartal é seleccionada para dar forma ao cartel da festa grande cambadesa. O que se transmitiu por parte do xurado na elección foi que, o cartel, por un lado, adaptábase perfectamente ás bases do concurso e transmitía unha sensación moi acorde co espírito da festa do Albariño, non? Esa sensación de alegría, esa sensación de familia, porque de feito é o título da obra, non? Llenar un poquito máis la pantalla, o sea, el lienzo, y luego el texto que acompañe, pero que tampouco moleste. Que o principal sexa a ilustración, que sea agradable para o ollo da xente que a vexa, e que guste. Sobre todo, eso.
Pablo Sartal xa fora gañador do concurso no 2019 e no 2021. Desta volta, a proposta gañadora foi escollida entre máis de medio centenar de persoas, recoñecida cun premio de 600 euros. Neste caso, Sartal apostou por un deseño máis sinxelo, optando por unha imaxe máis semellante ao cómic. Dase protagonismo así os elementos propios da festa, como a xente e o viño. Así o xurado destacou a sensación de alegría e familia que esperta a imaxe e que corresponde coas características da festa do Albariño. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Os tributos a Tina Turner, Rocío Jurado e Dire Straits serán os principais atractivos do programa das festas do verán de Boiro deste ano e que se celebrarán do 5 ao 10 de xullo. Tampouco faltarán as tradicionais verbenas nin tampouco o espectáculo de fogos artificiais con música e danza na praia de Barraña. O pregón correrá a cargo das mulleres do téxtil, un sector con gran peso no pasado boirense a quen o Concello pretende homenaxear. A concelleira de Cultura María Outeiral xunto co alcalde José Ramón Romero foron os encargados de debullar todo o programa das festas do verán que se desenvolverán do 5 de xullo. Como en edicións anteriores, tratarán de satisfacer a todo tipo de públicos, coa mestura de actividades que van dende a música tradicional aos tributos, pasando tamén polas verbenas. Está feita con moito cariño e que está feita importantísimo para todos os públicos. Hai que recalcar eso, está para todos os públicos e non queremos renunciar ao tradicional, á música tradicional. Temos como novedades tamén que xa empezamos estos anos co tema de tributos que está tendo unha gran aceptación e non queremos tampouco renunciar ao que son as grandes orquestas, non? O pregón terá este ano como a protagonistas as mulleres do téxtil, un sector con gran peso no pasado en Boiro e que o Concello quere recoñecer. O pregón este ano está dedicado ás empresas do textil do Concello de Boiro. É un recoñecemento do que supuxo esas empresas do textil para a economía e o desenvolvemento durante moitos anos do noso Concello. Eu son fillo dunha señora do sector textil que se jubilou no sector textil desde moi xoven e como miña nai, pois moitísimas mulleres no noso pobo viviron do textil. Outro dos grandes atractivos dos últimos anos será o espectáculo piromusical, que se vai celebrar ás 12:15 da noite o domingo na praia de Barraña. A tirada de fogos, que era ás 12 da noite, vamos a retrasar un pouquiño, ás 12:15, no mesmo sitio de sempre, ao final da Avellaneda, na praia de Barraña, vale? Tamén hai que resaltar no programa o Día das Peñas, o luns 8, a partir das 12 da mañá no Parque da Cachada. Non solamente para os máis xóvenes, senón que sabemos que as peñas integran as familias e nenos pequenos, quero decir que para todos os públicos, porque vai haber xogos infantiles e música de todos os estilos. Dende o Concello quixeron destacar tamén a colaboración das asociacións e grupos tradicionais locais. Esta tarde presentábase tamén en Porto do Son unha nova edición do Rompetiño Jump coa presenza do secretario xeral pro deporte José Ramón Letelasa e o director da Axencia Galega das Industrias Culturais, entre outras autoridades. O festival celebrarase do 5 ao 7 de xullo. Nel incluiránse os concertos de música urbana incluídos baixo a marca Fest Galicia da Xunta e dos festivais Vibramau e as actuacións de Pilipampín, a banda da Balbina e Suevia. A par da música, un dos principais atractivos do programa serán novamente as competicións deportivas totalmente gratuitas de skate, básquet, 3x3, BMX ou breakdance da man de Deporte Galego da Xunta e da marca de roupa Rompiente Clothing. O festival tamén contará, como é habitual, cunha zona infantil, zona de terrazas, obradoiros e distintos tipos de exhibicións. Para máis información, o programa de actividades poden consultar as webs boutique.es ou rompetino.org ou seguir as redes sociais do evento.
Sanxenxo propón unha ampla programación de verán con 47 actividades diferentes. A Concelleira de Cultura foi encargada de presentar esta mañá todo o programa, que encherá de actividades os días de xullo, agosto e principios de setembro. A música será protagonista da proposta, pero tampouco faltarán a manxa os contacontos, as exposicións ou o circo. A programación inclúe tamén as tradicionais citas organizadas polos colectivos locais, coa colaboración do Concello, como a Muiñada de Soalleira o 25 de xullo, o Mundial de Colchonetas o 31, o certame de pintura rápida de Arra o 4 de agosto ou a Festa Labrega en Bordóns, a Festa da Ostra ou os relatorios de Sanxenxo na historia. As actividades comezarán o 4 de xullo e prolongaránse ata o 8 de setembro cun novo emprazamento a Praza do Pazo, que se suma ao resto de localizacións do municipio. Este é o espazo escollido para acoller o Festivaliño, unha actividade nova coa que durante toda a tarde tanto nenos como maiores gozarán de música, cinema e outras propostas lúdicas. Outra das novidades é o ciclo de maxia internacional que percorrerá as distintas parroquias do municipio con espectáculos e magos ou espectáculo musical Portugal no Camiño na Praza do Mar. Portugal no Camiño é un espectáculo que se fai como homenaxe aos portugueses, a gran cantidad de portugueses que nos visitan durante todo o ano, non só na temporada de verán. Nós aquí portugueses temos todo o ano. Entón decidimos facer un evento dedicado a eles e consiste en música galega e tamén música portuguesa. E hoxe é o primeiro luns das vacacións de verán para a rapazada. O pasado venres os centros escolares despediron o curso e para moitos cativos e cativas comezou xa a tempada de festas. En numerosas vilas organizáronse actividades para celebrar este inicio das vacacións. Foi o caso de Pontevedra. Aquí o Centro Comercial Urbano Zona Monumental celebrou a súa xa tradicional festa. Encheron de actividades as diferentes prazas do casco histórico con hinchables, xogos, obradoiros e mesmo un rochodromo. O colofón da programación foi a festa da escuma na Praza da Pedreira, que se confirmou como un éxito de convocatoria. O Xiradella do Náutico de Portosín fíxose co triunfo na regata Ramiro Carregal Gran Trofeo de Faro de Corrubedo. Logrou impoñerse nas dúas xornadas de competición nas que se disputou unha proba costeira e un barlovento sotavento. Máis de 20 embarcacións participaron esta fin de semana na 24ª edición da regata Ramiro Carregal Gran Trofeo Faro de Corrubedo, que organiza o Real Club Náutico de Portosín en colaboración con Náutico de Ribeira e a Federación Galega de Vela. A vitoria foi para o Xiradella de Portosín, que acadou un triplo triunfo, non só como vencedor na súa división da regata e do Gran Trofeo, senón tamén como campeón galego RC. A segunda praza en regata foi para o bon terceiro do Club Náutico de Punta Lagoa, seguido en terceiro posto polo Peperetes Nortemar do Real Club de Regatas de Galicia. Na clase Cruceiro Regata venceu o Orión de Baiona, seguido do Ciralla I do Royach Club e do Ronáutica Marinas do Náutico San Telmo. O podio na clase Cruceiro estivo encabezado polo Campín Ría da Arosa do Náutico Arousa Norte. A prata e o bronce quedaron no Náutico de Ribeira e foron para o Galopín e a Píllara, respectivamente. A entrega de premios celebrada no Náutico de Portosín puxo o broche de ouro a dúas xornadas de competición. A primeira unha regata costeira entre Portosín e Ribeira e a segunda máis técnica, cun barlovento sotavento cara ás illas de Rúa e de Sálvora. Tras esta gran fin de semana belística, os participantes miran xa cara ao próximo sábado, cando terán a outra gran cita na comarca do Barbanza coa regata Frinsa que organiza o Náutico de Ribeira, tamén co patrocinio do empresario Ramiro Carregal. 150 deportistas de 30 equipos tomaron parte esta fin de semana en Ribeira na Copa 5x5 de balonmán organizada pola Deputación da Coruña. O equipo Manos Locas do Ceipo Grupo alzouse co triunfo na categoría Benxamín tras a ampla vitoria conseguida na final fronte a los Tiburones do Colexio Galaxia. No que respecta aos alevíns, o trofeo foi para Frións al Poder, que se impuxo na final a Corazonistas sexto do Sagrado Corazón de Castiñeiras. A xornada deportiva culminou cun baile e o sorteo de varios agasallos por parte da Federación Galega de Balonmán e coa entrega de trofeos a cargo dos concelleiros de Deportes e de Sanidade, así como do presidente do Club de Balonmán Ribeira.
Fin de semana de triatlón en Pontevedra. A cidade acolleu os campeonatos autonómicos de Galicia en distancia super sprint, o Campeonato de España de triatlón por relevos mixtos e as probas non competitivas de Fénix Kids Triatlón Series by Javier Gómez Noya. Na primeira das competicións a vitoria foi pro Triatlón Inforhouse Santiago. Completaron o podio Náutico de Narón e o Cidade de Lugo Fluvial. Para atopar clubes da contorna baixamos ata o posto 13º acadado polo Triatlón Rías Baixas. Ademais, o Club Deportivo Pinarium e o Club Triatlón Poio quedaron nas posicións 16 e 18 respectivamente. Cos deportes despedimos a edición das novas do día deste luns 24 de xuño. A información volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.